Ola amigos, hoxe en Conversas vamos a falar con Sindo, un joianés que leva moitos anos polo mundo adiante. Ola Sindo. Ola Olga, que? Como estamos? Bueno Sindo, cuántos anos levas por aí xa por eses mundos de Dios? Xa levo máis de 50 anos, marchei de 19 anos pos Estados Unidos e ali levo, empecé a traballar a lavar platos nun hotel, pero iso non era o meu. Entón, logo empecé a traballar, tuve unha compañía por miña conta, instalación de pisos, e agora, pois, aí andamos. Vir a Goián, nunca me olvidei de Goián, son joianés de pura cepa, Goián é a miña vida, e o día que morra, é de vir para Goián de volta. Hombre, iso sin duda, non? Sí, Goián non se pode olvidar. Ainda estuve un outro día cavilando, suberon a guerra entre os Estados Unidos e a España. De que lado me poño eu? Eso, a ver de que lado te pos tú? De niñún, neutral como a Suiza, porque quero os dous países moito. E a Goián principalmente. Que te vou dicir, Olgui? A tierriña. Tira, iso non hai queixa. E o que digo diferente está equivocado. O que si non falla, si é nos carnavales a máis en San Roque. Non se pode fallar, desde o ano 80 viña para todos os carnavales e logo a festa de San Roque, pois xa fun 13 anos na comisión, agora deixamos para a juventud e a ver, hai que tirar, me gusta vir a Goián por meus netos que sepan onde vive o abuelo. Traes a familia. A familia, a muller, xa, a muller justa e a muller tanto como a min agora. E como estou jubilado, pois paso tanto tempo alá como aquí. Estou tratando, agora imos estar 2 meses, e logo vinemos en agosto para a festa dos remedios, que hai 50 anos que non estou. En julio, entón? Julio, sí, quero estar porque quero antes Xa toca vir para dos remedios, entón? Sí, toca, son moitos anos fora. E quero disfrutar un pouco tamén. E agora que van a cambiar para arriba ou para baixo, para onde sea a festa, non me importa. Hai comisión nova, hai... Todo. Eu cooperarei con todos eles, igual que cooperaba antes, e non podo dicir nada de ningún joianés que me tratan a corpo de rei aquí. Eu fago todo por eles. E se algún joianés vai a Nova York, me doi que non me chamen para recibilos na miña casa. Bueno, pois hasta aquí a nosa conversa con Sindo, neto dos panadeiros, que te sea boa estancia aquí en Goián, e hasta outro día. Outro día, bueno, aquí estaremos por un rato e que vou dicir, despedimos dos goianeses que levo sempre adentro comigo e máis nada. Corazón, como a nós a ti, como os goianeses a ti tamén. É que non me fale mal de Goián, porque entón ten un problema.